Ben, hoxe temos con nos para homenaxear a muller a que se dedican as letras galegas este ano, María Victoria Moreno, a Monse Pena Presas, que vai ter que marchar con algo de presa e que ten que ir ao Salón do Libro a Pontevedra, vale? Entón vai intervir ela primeiro e despois vai no facer Pedro Iturburúa, que como vistes neso dossier que tedes por aí, foi, bueno, ten un vínculo de como persoa, compañeiro, sucesor, non sei como chamarlo, tantas cousas, de María Victoria Moreno. Ben, supoño que non vos digo nada novo, se vos digo que é só a cuarta muller homenaxeada nas letras, que despois de Rosalía veu Francisca Herrera Garrido, María Mariño, no 2007, e ata hoxe. E María Victoria a min sorprendeu-me moitísimo, porque para min era autora de Anagnórise, era a única obra que lle coñecía e que traballara na clase e que lles gusta aos rapaces. Eu son profe secundaria e agora, claro, lín a biografía e as obras de literatura infantil e sorprendeu-me moitísimo, pero mellor que a min vai no decir ela. Deixo-vos con Monse. Grazas. Grazas a ti. Eu tamén prefiro falar sen micrófono. Escoitadesme ben? Non, regular. Vale, pois toca micrófono. Eu quero. Así? Así mellor? Vale. Bueno, pois, boas tardes. Para min é un luxo estar aquí outra vez nas xornadas de bibliotecas escolares, unhas xornadas nas que todas e todos aprendemos tanto, non? Teñome que desculpar por terme que ir, pois, xusto cando acabe a miña presentación e non poder escoitar a Pedro, a quen acabo de coñecer e que coido que vos contará, pois, cousas moi interesantes desa biblioteca de María Victoria Moreno, non? A presentación que preparei está centrada na obra, porque así mo pediron, pero sí que me gustaría comezar con algo que é singular dentro da súa figura, que é o compromiso coa lingua. Como unha muller que nace en Cáceres e que estuda en Barcelona, en Madrid, chega a Galicia e prácticamente inmediatamente se pon a falar en galego, non? Eso quizáis é o primeiro que chama a atención da súa figura, aínda que tan inmediato non foi, non? Ela chega a Pontevedra porque o seu marido é destinado ali como director do colexio de invidentes da cidade, porque el o era tamén, e durante 2 anos dá clases no Instituto Valle Inclán da cidade. Non obstante, ela di que o seu verdadeiro coñecemento do que era Galicia, do que era o galego, sucede en Lugo. E por que en Lugo? Lugo é o primeiro destino a onde a envían tras gañar a súa oposición. En Lugo está de director do departamento Xesús Alonso Montero. Ademais, ten de alumno a outro poeta, Xesús Rábade, que son as dúas persoas que lle abren a porta a Galicia. Non me gusta dicirlle descubren porque soa moi Cicerone e ela non necesitaba Cicerones ningún, non? Ademais, cando aínda non sabía galego, algunhas das primeiras alumnas que tivo contan como ela xa lles preguntaba por que non falaban fora da casa esa lingua que mantiñan oculta, non? E que non levaban ao centro. De feito, Charo Álvarez, a académica, que foi unha destas primeiras alumnas súas, contábame como lles lía cantigas medievais na clase en galego e lles lía tan mal que non entendían directamente o que dicía, pero ese interese xa estaba ali, non? Pouco a pouco decide que vai aprender galego. E moito tempo despois dirá unha frase, que é unha frase así moi potente, moi lírica, moi defabuladora, como ela era, que di: a miña historia co galego é unha historia de amor. A min non me gusta moito esta metáfora, e gústame pensar que é unha historia de compromiso e de vontade. E agora veremos por qué, non?
En 1971 celebranse os Xogos Florais de Guimarães e ela concorre o concurso. Estes Xogos Florais eran un concurso literario no que se podían presentar obras en 3 linguas, en portugués, en galego e en castelán. Ela manda 2 relatos e ten boa e mala sorte. Ten boa sorte porque gaña o primeiro premio, pero faino co relato que envía en castelán e séntalle fatal. Que pasa? Que queda co primeiro premio e o segundo teno Neira Vilas. Entón pensa, bueno, si deixei a Neira Vilas de segundo, isto é, como diríamos coloquialmente, un subidón, podo facelo. O relato que presenta os Xogos Florais de Guimarães está inédito aínda, vai salir nos próximos meses nunha recopilación de relatos seus que vai publicar Urco, non? E que creo que nos van dar unha peza clave que nos vai permitir comprobar o grandísima escritora de relatos que era. Á vez, empeza a dar cursos en asociacións culturais, unha aventura que non lle vai sair gratuita. Retíranlle o pasaporte por dar cursos de galego no Ateneo de Ourense e, ademais, como tamén formaba parte do proxecto da Libraría Xuntanza de Pontevedra, que era unha libraría na que había edicións prohibidas e na que se axudaba a familias de presos políticos, pois vai estar moi fichada pola policía, así que o seu compromiso co galego non sae en absoluto gratis. Xustamente despois de gañar os Xogos Florais de Guimarães, un xornalista pregúntalle a típica pregunta que se lle fai ás escritoras e aos escritores, non? Que está escribindo? E ela di que está escribindo un libro de relatos para nenas e nenos. É mentira, non estaba escribindo nada, non? Pero pensa que ten que dicir algo nese momento. Entón, como ela era unha gran fabuladora e o contaba todo moi bonito, di que un verán soña este libro, o seu primeiro libro en galego, que vai ser Mar Adiante, non? Mar Adiante tamén é un libro que lle dá unha alegría porque se presenta o concurso de contos da Asociación Cultural O Facho en 1972 e gaña o segundo premio, en concreto un dos relatos que aparecen. En Mar Adiante van a aparecer xa as que serán as grandes claves da María Victoria Moreno, escritora de literatura infantil, non? O argumento que conta a obra é a historia de Miguel, un vello mariñeiro que se dedica a facer barcos en Porto Souril, e como ve que todas as persoas da vila teñen xa pois unha chanlana, decide facer un barco escola. A experiencia que se nos narra en Mar Adiante, en realidade, é a experiencia dunha escola diferente, unha escola que aboga non pola aprendizaxe dos libros de texto, sino polas aprendizaxes da experiencia, non? Ademais, a obra é unha especie de caixa de Pandora da que saen relatos diferentes, non? Relatos nos que ten moitísima importancia a literatura oral, a sensibilidade, a solidariedade, a necesidade de preocuparse polos demais, non? Obsérvase tamén pois unha certa insistencia en poñerse no lugar do outro, de establecer lazos empáticos, de non facer caso ás aparencias que van ser claves temáticas da obra de María Victoria Moreno, non? É curioso porque eu diría que Mar Adiante pois habería que vencellar coas experiencias de renovación pedagóxica que se están levando a cabo nos anos 70, do que sen dúbida ela estaba ao fío. Como anécdota, contareivos que Mar Adiante, como todos os libros infantís que se publican ata a morte de Franco, ten que pasar a censura. E a lectura que lle fan os censores é unha lectura bastante, vou dicir, simpática, por non dicir outra cousa. O resumo di: un encantador ensueño motiva el cuento que engarza con otras narraciones infantiles, de ambiente gallego, junto al mar. Destaca la dulzura que le proporciona la fluidez del relato y la sencillez del lenguaje gallego, tan adecuado a este género de literatura. Non hai motivo alguno de censura. É dicir, o censor non se enterou de nada do que quere dicir a historia, non? Ben, curiosamente na obra hai pequenas partes nas que parece clara a conciencia da propia autora de elaborar un libro de relatos no que
o ensino rache co modelo establecido. E leo vos tan só unha frase. O Arroás, que é o nome do barco escola, foi certamente unha escola diferente porque os rapaces adeprenderon moitas cousas nos días que botaron nela, pero adeprenderonnas falando co capitán, xogando cos mariñeiros, ollando pras estrelas ou mesmo facendo trasnadas cando os maiores non nos víamos, non? Mar adiante marca un fito na traxectoria da autora por unha cuestión bastante clara, é que tempo despois ela declara: escribín a obra con todas as palabras que eu sabía daquela e xa asinei para sempre o meu compromiso coa lingua e cos nenos de Galicia. Só escribo en galego, só escribo para nenos. Pensade que hai que reivindicar a figura de Moreno como unha pioneira das letras infantís en concreto, porque no momento en que se publica Mar Adiante, contando tamén dende antes da guerra, só hai 18 libros infantís e xuvenís en galego, non? Tendes aí na diapositiva outra das súas obras fundamentais, o Cataventos, de 1975, que esta vez sí gaña o primeiro premio do concurso do Facho. Antes era o segundo, e ela, que era unha persoa cunha autoestima así moi poderosa, pois queda moi satisfeita disto e lle escribe ás xentes da asociación que lle dá a impresión de que, igual que ela acolleu a Galicia no seu seo, pois Galicia a está correspondendo, dándolle todas estas oportunidades literarias. O Cataventos é unha historia bastante típica deste tempo na literatura infantil porque denuncia o abuso dos poderosos, non? A través dunha construcción que lembra unha fábula, hai varias galiñas nun curral, pero o que manda é ese galo que vedes na portada, Don Pío, que é o rei do galiñeiro, ata que chega unha galiña nova que actúa normal, sen coñecer os mandatos dese galo que convida as outras galiñas a que depenen a recén chegada e que, ademais, quere subir arriba de todas para formar unha torre, ese Cataventos. Ao final ten unha certa moralexa, non? A solidariedade gaña e pode cambiar o mundo, non? Hai que pensar, eu creo, no Cataventos como un libro fillo do seu tempo que garda concomitancias con outras creacións da época. Por exemplo, coa Galiña Azul de Casares, non? Ese canto a non ser igual, a sermos diferentes, non? É a época da denuncia da opresión, se ven os valores van estar presentes en toda a creación da autora. A pesar disto, sí que me gustaría resaltar que nas súas obras hai valores, pero non se nos di como temos que pensar, non? As súas obras poderíanse definir como artefactos literarios moi ben deseñados que, ademais, queren transmitir as ideas que a autora valora. E leovos un anaquiño dunha entrevista sobre isto no que ela di: non hai moralina nos meus libros, ningunha. Cando escribo para xente maior, conto as cousas tal como son, pero tamén penso que hai determinados valores que compre ensalzar a través da literatura. A defensa da verdade, do perdón, da bondade. Os bos non son iguais que os malos. Quen ten unha pluma na man, quen ten o seu cargo unha aula chea de rapaces e rapaces, ten a obriga de espallar valores e potencialos. Ben, un pouco nesta mesma liña vai A Festa no Faiado, que xa é un libro de 1986, escrito nun momento en que a literatura infantil e juvenil galega necesitaba de creadoras, necesitaba de traductoras e necesitaba de editoras. Digo estas tres cousas porque a propia Moreno vai desenvolver pois estas tres tarefas, non? A Festa no Faiado conta a historia dun gato e dunha boneca, Uxía, que viven abandonados. O gato nin sequera ten nome. A boneca, axiña se dá conta de que ese gato precisa de comer e conquistará os outros animais cos que teñen contacto para que lle axuden.
pecha con esta obra Moreno unha especie de cadrado dentro da súa literatura infantil, non? Formado por O Cataventos, Mar Adiante, A Festa no Faiado e A Brétema, da que vou falar agora. Hai unha certa repetición de escenarios e de personaxes e aparecen outra vez algunhas das claves da súa escrita. A valorización do mundo animal fronte ao mundo adulto, por exemplo, ou a defensa da humildade fronte á fachenda. Vese tamén de novo pois unha grande influencia dos contos tradicionais dos que ela era unha boa coñecedora e aquí a crítica hai tempo xa que ten sinalado, en concreto Carmen Blanco, pois a influencia do soldadiño de chumbo, dese personaxe, o que tamén lle falta algo como o gato desta Festa no Faiado, que lle falta sobre todo afecto, non? E logo, tamén desta época en que se precisaban libros infantís, sobre todo, é A Brétema. A Brétema é un libro cunha historia editorial bastante curiosa porque, a pesar de que se publica nos anos 80 nos sistemas castelán e catalá, pois en Galicia non ten oco ao principio. De feito, a cuberta que tendes na pantalla é da edición de 1999, que é a primeira en galego. Por que? Porque a fábula dunha señora maior, de Minia Senín, que ninguén quere falar con ela, non? Todos a ignoran e ela non sabe por qué. Lendo dá impresión que o que quere denunciar a autora pois é un certo esquecementos maiores, pero tamén un pobo, unha colectividade pouco solidaria. Como este era un momento no que as diferentes obras infantís, ademais, tiñan moito contido nacional, casi apostaría, porque esta narración foi difícil que encaixara en Galicia por ese motivo, porque era unha narración un pouco incómoda dende esa perspectiva, non? É curioso porque a crítica que ten, sobre todo no sistema español, que é da que temos noticia, pois a valora moi favorablemente, non? Como vamos, vale. Perdoade as presas, non? Pero como teño aí media hora, estou intentando aproveitar. Dende a miña perspectiva, a maior achega da María Victoria Moreno, escritora, á literatura galega é a achega que fai a literatura xuvenil. No 86, tamén, no mesmo ano da Festa no Faiado, publica este Leonardo e os Fontaneiros. Leonardo e os Fontaneiros marca un fito nas letras galegas porque de súpeto, case como a quen di, un grupo de rapaces, en concreto protagoniza un libro para mozos e mozas. As historias de pandas de amigos, que eran tan comuns noutros sistemas literarios, brillaban pola súa ausencia no sistema galego, non? E, ademais, faino cun protagonista moi singular, Antón, que está en plena crise dos 14 anos, que non se atopa ben nin na escola, nin na casa, e que busca refuxio en Leonardo, que é un can abandonado, non? Están outra vez aí esas claves do lirismo, da introspección, que van a aparecer en libros futuros tamén, e esa novela que moitas persoas, iba a decir intelectuais, pero non me gusta tampouco a palabra, chaman novelas de instituto, porque ocorren nun instituto. Eu creo que un dos problemas que houbo para dignificar a figura de María Victoria Moreno foi que, sobre todo, foi coñecida pola súa entrega á literatura xuvenil e que a literatura xuvenil é un ámbito moi de Estado e que por iso mesmo pois a súa figura estivo moi escurecida ata hoxe e aínda hai sectores que seguen dicindo que non merecía estas letras, non? Eu non sei se merece máis lectores alguén que fixo traballos de moita altura intelectual ou alguén que se ocupou en que a xente nova se interese pola literatura. A min, dende logo, isto último meréceme o maior dos respectos e a consideración, non? E creo que o seu grande éxito, o grande legado de Moreno foi precisamente facer que as persoas que temos agora
entre 35 e 45 anos nos convertésemos en lectoras e lectores en galego. Ademais, son obras polas que pasan moi ben o tempo. Leonardo é unha obra perfectamente actual, atrévome a dicir, agas algunhas cousas un pouco máis tradicionais no tratamento do xénero, sobre todo da nai do protagonista, non? Pero esa é outra cuestión. Ademais, Leonardo é unha novela que demostra moi ben que a autora era unha grande coñecedora doutras literaturas xuvenís, doutros sistemas. A técnica compositiva, que lembra humildemente a Rayuela, porque nos permite ler linealmente, pero nos permite facer saltos de páxina a páxina, non? Demostra que ela coñecía moi ben outros libros que a xente da miña xeración limos moitos, que era literatura de consumo, pero que tamén nos converteu en lectoras. Os libros de Elixe a túa propia aventura, que seguramente a moitos vos soarán, e que tan pronto acababas como en 5 páxinas, como eu que decía, estou gastando moi rápido, vou volver atrás, e volví a ler linealmente dende o final, non? Hai outra cuestión na que foi unha pioneira. É ben sabido xa por estes meses que levamos homenaxeándoa, que era unha profesora entregada, o que máis lle gustaba, non? Esta frase tan chula que ten: o meu corazón florece nas aulas, pois vese que florecía porque sabía o público que se dirixía, sabía cales eran as inquedanzas e os temas que preocupaban o seu alumnado e están recollidos en obras como esta, non? Non saber quen se é, a inadaptación, os problemas na casa, a incomprensión do mundo, pensar que de repente non és un neno nin unha nena, senón que és un mozo ou unha moza, son, creo que, algunhas das claves deste Leonardo, que ademais, no seu final, enfronta o lectorado coa vida, coa parte da vida que ás veces non queremos ou non nos gusta ver, pero non vos conto o final por se alguén non a leu, e non me gusta nada facer spoiler das novelas que comento. E logo está esta novela, Anagnórise. Anagnórise que nos fixo a moitas das súas lectoras aprender que demo era isto de anagnórise, porque non o sabíamos, e que conseguiu a adhesión masiva do lectorado adolescente, non? Creo que quizáis iso era o que ela intentaba con Leonardo, pero saíulle máis con esta novela, que tivo ata o momento 13 edicións e máis de 30.000 exemplares vendidos. Para unha novela en galego non está mal. O argumento é aparentemente sinxelo, conta como Nicolau, un mozo, quere viaxar de Madrid a Sanxenxo facendo autostop e o recolle unha conductora, unha muller adulta, e nesa conversa que se crea entre Madrid e Sanxenxo e que se pode ler en clave de road movie, tamén en clave de novela de aprendizaxe, pasan moitísimas cousas. Hai unha frase da novela que di que os protagonistas das novelas son viaxeiros que van achegándose a unha meta, e todos conclúen a súa andaina atopando algo. Ás veces é un tesouro, ás veces é un amor. Nicolau, o protagonista da novela, acaba atopando varias cousas. Acaba atopando un amor, pero o máis importante, que eu creo que é a gran pregunta da novela, acaba atopando quen é. Ese quen é o premio desa viaxe final. E, ademais, eu apostaría por ler Anagnórise en clave de texto feminista iconoclasta. E digo iconoclasta porque tradicionalmente a definición da novela feminista ten sinalado que as protagonistas son mulleres. Aquí hai dous protagonistas, un mozo e unha muller adulta, que é tradicionalmente o personaxe que menos se ve nas ficcións infantís e adolescentes. Esa muller adulta, coa súa argumentación, cos seus silencios, vai cambiando os prexuízos machistas do adolescente, que nun principio son moitísimos e están moi presentes nese diálogo que os dous manteñen, non? Era valente, Moreno, e volveu introducir aquí
cuestións que non eran habituais nas letras xuvenís deste tempo. Por exemplo, ademais do machismo, a drogadicción. É curioso como, estando neste tempo, as drogas moi presentes na sociedade galega, os escritores e escritoras, fuxían delas como tema para literaturizar. Moreno foi unha das pioneiras, vese non só en Anagnórise, vese tamén en moitos dos seus relatos. É sorprendente a abordaxe por novidosa e por natural, non? Como un elemento presente na vida dos adolescentes daquel tempo. O éxito editorial, eu diríalle que lle deu a ela a idea de ser unha escritora consagrada. E leo isto, e eu mesma me dou conta que é curioso como a consagrou nese momento, tivo un éxito de lectoras e lectores que non se pode rebater, pero que lle durou pouco, non? Lle durou pouco vendo a capa de esquecemento que ten agora mesmo a súa obra. A crítica propia do momento mesmo veu que había un estilo detrás. Fixádevos que cando publica Anagnórise é a sexta obra que publica, é dicir, non é en absoluto unha recén chegada. E a crítica do momento, cito palabras de Miguel Vázquez Freire en concreto, di: la voz más personal entre los autores que muestran predilección por el realismo es la de María Victoria Moreno. Si con Leonardo Esfontaneiro se había probado ya su habilidad para reflejar el complejo mundo de la adolescencia, su más reciente obra, Anagnórise, lo ha venido a confirmar. Anagnórise es una incursión en los siempre difíciles y complejos temas del amor y de la muerte, y es, sobre todo, una novela espléndidamente escrita. Ben, tamén quería anotar moi brevemente, por falta de tempo, que o feito de que se lle estean a dedicar as letras creo que non nos debe impedir ver de maneira crítica parte da súa produción. A min nesto sempre me gusta mirar os textos con algo de distancia, e agora que tiven por traballo que volver a reler a súa obra, me parecía que tanto Guedellas de Sedaliño, que é unha novela xuvenil, a derradeira que escribe xuvenil, como esas tres obras infantís que tendes na diapositiva, eran polas que peor pasaba o tempo. Primeiro, a min interesanme menos porque son menos innovadoras que as anteriores. E despois, porque Guedellas pareceme unha obra dificilmente dixerible por un lector adolescente hoxe, por moitas razóns, entre elas polo léxico que emprega, porque trata demasiados temas condensados nunha soa mesma trama, e as obras infantís me parece que ese recurso ao conto rimado, esa mestura de fantasía e realidade, achega pouco o que eu considero unha obra infantil moi redonda e moi acabada cos 4 textos anteriores, non? Deixei para o final os seus textos para público adulto, non? Temos aí Os novísimos da poesía galega, unha antoloxía que resultou moi polémica pola recepción que tivo en Galicia, porque recollía sobre todo textos sociais. Ela e Alonso Montero, que foi quen lle fixo a encarga de realizar a antoloxía, teñen defendido o volume incidindo en que os criterios que se marcaban na antoloxía, a data de nacemento, o feito de ter un libro publicado en galego, marcaron que a radiografía que saía dos poetas fose o dunha poesía moi social e, segundo a crítica, pouco innovadora. Hoxe sabemos tamén que a antoloxía foi censurada e que foi un caso de censura editorial. Nesta altura, as publicacións para adultos, ao contrario do que ocorría coas publicacións infantís, só se presentaban voluntariamente a censura. Pero Ramón Acal, que non era nada parvo, sabía que o texto lle podía traer problemas. Primeiro xa por esa portada, que a min confeso que me gusta moito por provocadora. Imos trinchar a rosa, non? Ben dicirnos, e de seguro que o fai. Revisando os expedientes de censura, atopeime con algo moi curioso,
que se confirmou cando comparei dous volumes da primeira edición, a única que hai. A antoloxía foi censurada porque a administración franquista molestoulle moito cuestións vencelladas a referirse a Galicia como patria, ou como terra, ou como falar da necesidade da revolta dos traballadores, ou esa portada, pero sobre todo molestoulle que un dos poetas, en concreto Alfredo Conde, dedicase 2 poemas ao Che Guevara e a Luis Buñuel. Isto fixo que os censores chamaran editorial e lle dixeran que tiñan que presentar novos exemplares. E a editorial o que fixo para burlar a censura foi un truco moi banal que colou perfectamente. Publicar máis volumes desa primeira edición sin o poema dedicado ao Che Guevara. Que pasou? Que os censores non aprobaron a publicación, senón que emitiron un comunicado de silencio administrativo. É dicir, non o prohibimos, pero tampouco o aprobamos. O que si prohibiron foi a presentación da antoloxía en Santiago, non? Porque, bueno, eran actos subversivos, xa se sabe. Perdoade que... As outras 2 obras para público adulto, e moi brevemente, porque sei que casi non me queda tempo, que me parecen fundamentais son ese Diario da luz e da sombra, sobre todo, e onde o aire non era brisa. O Diario da luz e da sombra é un texto que la escribe mentres está enferma de cancro. Para enfrontar a enfermidade chega a escribir 13 diarios, que racha case todo, menos o que se contén nesta obra. Paréceme unha obra moi valente nun momento, aos principios dos anos 2000, en que case ninguén pronunciaba a palabra cancro en alto e menos, case ninguén contaba a súa experiencia coa enfermidade. Eu creo que en realidade o Diario da luz e da sombra foi a outra cara da moeda do que ela quixo facer na aula. Cando lle diagnostican o cancro, ela segue indo a clase porque pensa que a enfermidade debe estar na aula, porque pensa que a enfermidade tamén se ensina. E esa luz, esa sombra que fai referencia a ese título, fala da luz polo agarimo dos amigos e das amigas, das persoas que coñece coa quimioterapia, polo agarimo tamén do seu alumnado. Esas sombras son as dores físicas e tamén as emocionais. Creo que, ademais, a obra dela, xunto con Anan Norise, me atrevería a decir, na que mellor se coñece a quen era María Victoria Moreno, en como prefería dar de beber nunha copa de cristal tallado que nun vaso de plástico, porque pensaba que ese xesto era un exercicio de aprendizaxe da beleza. E logo, de maneira moi sucinta, onde o aire non era brisa, ven pechar un círculo. Ela no 1969, cando aínda non dominaba o galego, presenta ao Premio Café Gijón unha novela que se chama Alcores de Don Alvar e que recolle a experiencia de súa nai en Segovia como mestra. A obra queda finalista do premio e queda inédita nun caixón ata que, xa moi enferma, en 2004 a presenta a varios concursos de novela e gaña o concurso do Concello de Monleón de Salamanca. Ese resultado é onde o aire non era brisa, é dicir, nesa relectura que la lle fai a esa primeira novela que escribe, cámbialle o título, mellora e a súa edición en galego pois sae xa en 2009, cando ela non a pode ver publicada, pero de alguna maneira me parece que pecha esa traxectora da escritora e que é unha historia que garda un paralelismo bastante especial con Historia de unha maestra, de Josefina Aldecoa, coa diferencia de que Historia dunha maestra é unha novela do 1990 que María Victoria Moreno escribe Onde o aire non era brisa, en 1969. Vale, o argumento é unha mestra chega a unha vila de Segovia e ve a injustiza social en primeiro plano, ante a que non se pode quedar parada. Ben, e xa para finalizar, tendes aí ese grafiti
que fixo o último instituto no que estivo, o Torrente Ballester de Pontevedra, e que a min me parece moi simbólico porque demostra as mil caras da escritora, da profesora, da editora, da libreira, da traductora. Fixo todo o que alguén pode facer dedicándose á literatura, non? E volvo a esa frase do principio que vos dicía. Ela contaba moi bonito. A miña historia co galego e con Galicia é unha historia de amor. Creo que temos que saber que o podemos contar bonito, pero que non podemos ocultar que o que hai detrás é unha historia de compromiso coa lingua, co seu público receptor primario e tamén de vontade. Moreno, e iso vese moitísimo nas entrevistas do final da súa vida, reivindica tanto o traballo que fai fora da casa como o que fai dentro da casa. Tiña o seu cargo 2 fillos adoptados, un marido invidente, unha nai que ten demencia no final da súa vida e segue escribindo incansablemente. Se non hai vontade, se non hai compromiso, xa podía haber todo o amor do mundo, pero non teríamos obra literaria, non? E sí que tamén me gustaría que vos quedásedes sobre todo con ese puntal que foi na innovación da literatura xuvenil, non? Sabendo que se xogaba, porque o sabía, o seu prestixio literario. Moitas grazas pola vosa atención. Que disfrutes do Salón do Libro. Gracias. Igual que disfrutamos nos hoxe, non? Así de pouco tempo fíxonos aprender unha serie de cousas moi bonitas. Mirade, a asesoría contribúe este ano tamén de outra maneira a celebración destas letras. Aproveitando que estivo xe aquí Guadalupe Jover, non falamos do mundo por ler, das constelacións literarias, porque viña a falar de outra cousa. Pero nós, na asesoría, decidimos iniciar, para que se asigades vos, por suposto, unha constelación literaria coa obra de María Victoria Moreno. E conto vos unha anécdota que foi a que nos cautivou. Cando era pequena, pero algo maior que algún dos seus irmáns, estaban xogando a imaxinar cordilleiras fronte a unha amendoeira. E María Victoria era a que lle poñía nomes ás ponlas da árbore. Entón, a partir desa idea, pensamos que as gaias do árbore poderían ser as súas obras e vinculamos, establecimos a ligazón, neste caso, por palabras clave, por cuestións de contido. E procuramos aí... Grazas, Monse. Non, este é o meu, era este. Pedro, cámbiate. Sí, vou cambiar. E vinculamos aí con obras que nos pareceron representativas da literatura infantil e juvenil dos nosos autores máis consagrados. Fina Casal de Rei, e Xavier do Campo e tantos outros. Quería, sacarase no blog de bibliotecas, pero, quería dende xa poñervos en antecedentes para que vaiades pensando en continuar as ponlas da amendoeira. O Torrente Ballester é o centro no que traballaba Pedro cando sucedeu a María Victoria. E, de alguma maneira, tamén recibiu o seu legado. Si meto a pata, logo o dis. E disculpadesme iso. Ben, a verdade é que acabo de coñecer a Pedro agora mesmo. Entón, vai nos falar da súa biblioteca, e esa biblioteca e esa doazón son un xesto máis de generosidade e compromiso. Eu quedei así bastante de pedra cando vin que tivera un empeño económico persoal para continuar coa libraría que fundara xunto a outras persoas. E nada máis, deixo vos con Pedro. Grazas. Vale, un momentiño. ¿Cómo voy a presentarlo? Incompleto, ¿no? Sí. Visualización. Sí, ahí, ¿no? Ah, sí. A ver, a verdade é que este programa non o controlo. Eu tampouco, non. É que non controlamos... Nin eu nin el controlamos este programa para ver isto a pantalla completa.
F5. Está? Ah, vale. Aí está incompleta. Vale. Bueno, ante todo, eu sí que necesito micrófono, non é a miña millor semana en canto a voz, entón pido disculpas por se en algún momento canto un poquinho. Quero dar as gracias primeiro á organización por invitarme e tamén a Monse, que agora xa non está, pero bueno, que por iluminarnos con esta disertación que fixo, e sobre todo por ese magnífico libro que presentou sobre a biografía de María Victoria Moreno. Aí tedes, neste ano, temos moitas biografías para coñecer a figura de María Victoria, e penso que é interesante que saibamos quen foi esta muller, porque en ocasiones quedábamos sempre, cando falábamos de outros persoeiros aos que se dedicou o Día das Letras, quedábanos moitas veces a figura das persoas un pouco olvidadas por non ter biografías este ano. Penso que coa figura de María Victoria se fixo un traballo esplendoroso. Ben, agora, despois do que fixo aquí Monse, podedes preguntar de que vai falar este, porque penso que a figura e a obra xa está presentada a partir do que comentou Monse. O meu labor neste relatorio non vai estar en incidir sobre o que falou San Monserrat. O meu labor está en contarvos un feito, un episodio de xenerosidade, de amor, podese decir, que María Victoria tivo co último centro educativo no que desenvolveu a súa actividade docente. Supoño que non descubro nada, aos que estades aquí, se digo que María Victoria dou toda a súa biblioteca particular o Instituto Gonzalo Torrente Ballester de Pontevedra, o que ela chamaba o Instituto dos meus amores. Esta cita aparece no diario de Luz e Sombra. Podo afirmar que, como consecuencia da doazón no IES, vivíronse anos de balbordo con un proxecto que pretendía converter a biblioteca do escolar, a biblioteca do instituto, en unha biblioteca de barrio, unha biblioteca aberta á cidadanía, con unha especial dedicación ao público infanto-juvenil, auténticos motores do que foi a labor docente e literario da nosa escritora. Voume deter fundamentalmente nuns anos. Os anos, estiven máis anos alá, pero os anos no que vivimos esta transformación foron fundamentalmente dos anos 2004 ata o 2011, cando xa poidemos presentar a biblioteca á cidadanía. Antes de empezar, quería que fixesedes un pequeno acto de reflexión conmigo. Vos todos sodes bibliotecarios ou bibliotecarias, entendo, sí? Imaginade que pensaríades se un día, poño por caso, no mes de xullo, vos chega a noticia de que unha persoa vai donar toda a súa biblioteca ao centro. Unha biblioteca que sabedes que é unha biblioteca moi amplia, que ten moitísimos libros especiais. Cal sería nese momento o vosso pensamento? Que pensaríades? Susto. Bueno, eu podo decir que no meu caso, nese momento, eu era bibliotecario o encargado da biblioteca no Torrente Ballester e tamén estaba na dirección, era vicedirector. Dúas palabras viñeron á miña cabeza: medo e traballo. Eu pensaba, Dios mío, que imos facer agora con esta biblioteca? Obvio a parte sentimental, do que supoña todo este legado, pero imaginade o traballo. Ademais, coincidía nese momento que estábamos comenzando a catalogación da propia biblioteca. Estábamos introducindo todos os libros que xa tiñamos na biblioteca. Entón, foi un momento especialmente de tensión. Por eso poño esta imaxe.
Eu durante 3, 4 anos non miraba máis que isto. E miraba isto. Claro, surxían preguntas do tipo que imos facer con todos estes libros? Como os imos catalogar? E sobre todo a gran pregunta, onde imos colocar? Porque non sei se vostedes unhas bibliotecas grandes, pero a nosa era pequena, non tiñamos tampouco ni estanterías, ni teníamos nada suficientes para poder meter todo ese material. E sobre todo, o que tamén surdiu foi unha inquedanza, un medo. O legado non podía ni debía quedar acantoado ali, nun recanto, pensábamos, ali almacenado, escondido nun recunchiño da biblioteca. Tiña un valor. Era dunha muller que traballou moitos anos, 12, no centro, e que tiña un recoñecemento como escritora. Pensábamos que tiñamos que facer algo con eso. Cando o fixemos, pero bueno, eso falarei máis tarde. Cando hai 2 meses me foi presentada a posibilidade de vir a estos encontros para falar sobre o que supuso, o que foi e supuso esta doazón, a miña memoria volveron todas estas preguntas. Tiven que facer un exercicio de memoria. De aquí que titulei, que está mal no programa aparece Historia de unha herdanza. A mí gustame máis o concepto de memoria dunha herdanza, porque eran memoria duns feitos que comenzaron hai casi 15 anos e que estaban no meu recordo de maneira inconexa. Non esperábamos que en un momento determinado María Vitoria fora a persoa a que se ia dedicar o Día das Letras Galegas, non? Feitos que agora teño que enlazar, pero que son tamén memoria e recordo dunha muller snob e insurrecta. Ela chamábase así no pregón da Feira do Libro de Pontevedra do ano 2003. Tiñan que ser memoria dunha escritora que soubo dignificar a literatura infanto-juvenil e memoria dunha docente que tras moitos anos no ensino, 12, no IES Torrente Ballester, decidiu legar a súa biblioteca ao centro, onde traballou os últimos años da súa vida laboral. Pero, sobre todo, o que eu penso que era máis importante era a memoria dunha comunidade educativa, a do Instituto, que atopou nese legado unha oportunidade de levar adiante un proxecto que trascendía as limitacións do espacio físico do Instituto. De verdad, parecería un desprezo non aproveitar esta oportunidade. E, sen dúbida, aquí configurouse o motor e o temón da transformación física e, sobre todo, pedagóxica do que é a biblioteca do IES. Como comeza este tema da doazón? Eu non creo moito nas cuestións de azar, pero igual que as meigas, a velas hailas. E a casualidade ás veces une extraños compañeiros de viaxe. No ano 2002 ela remataba, Monse falaba do cancro. Evidentemente foi unha das causas polas que ela deixou o que ela consideraba a súa labor máis importante, incluso cada escritora. Ela sempre falaba da docencia, o que lle daba vida. Pero en 2002 deixa o instituto, deixa a docencia. Nese ano, no concurso de traslados, eu entro no instituto. Moitas veces, aquí presentoume Chelo desta maneira, o sustituto, non sei se foi a palabra, o sucesor de María Vitoria. Bueno, non foi exactamente así, pero sí, eu vim a cubrir esa praza, non? E despois dese ingreso, para mí María Vitoria non era unha persona descoñecida. Os dous vivíamos en Pontevedra, nunha zona moi cercana, tiñamos amizades comuns, e sobre todo tiñamos unha librería común. E o libreiro, pola mañá, díxome, tes que decir o nome da librería. Teño que decir.
librerías Seijas de Pontevedra, dejo constancia. E moitas veces atopábamos alá. E lembro con agarimo conversas que neses anos tivemos. Vitoria xa estaba xubilada, pero ela estaba contenta de que eu estivera ali, no centro. Conversas que tiñamos sobre libros, sobre bibliotecas, sobre cans. Gustabañe moitísimo. Pratos de cociña, e sobre todo tamén sobre literatura. E lembro, pero o problema é que estas son, non sei se vos pasa, pero eu xa teño uns anos, e a memoria xa anda por onde quere. Non recordo o día, recordo un destes paliques. Foi nesta librería, María Vitoria xa estaba moi doente, foi no ano 2005, María Vitoria comentou un noso director do IES, José Ramón Couto, e a mí, que nos tiña nomeados testamenteiros da súa biblioteca. E no papel. Nos quedámonos sorprendidos, non? Tiñamos algunha idea, pero hasta ese momento non tiñamos constancia de eso. A súa filla, Begoña Yacer, falando fai unos días con ela, comentábame que estes xestos de repartir pertenzas, amigos e coñecidos, foron habituais nos últimos meses. Tamén a ela, a Begoña nese tempo, comunicoulle o desexo de que a súa biblioteca fora para o instituto. Repito máis ou menos as palabras, porque ten unha parte curiosa, que lle dixo a filla: os libros quero que vayan para o instituto, e o piano para Julia. A súa filla comeza estudios no conservatorio e podelle ser útil. Cuestión que os libros foron para instituto e onde está o piano? Na súa casa. Non foi para esta persoa. Curioso, non? Cando decidiu María Victoria que os seus libros deberían permanecer no centro, ni na familia o sabe, non? A idea debía estar na súa cabeza de moito tempo atrás, pero podemos acotalo entre o ano 2002, no momento da súa xubilación, decembro do 2004. No 23 de xuño de 2002, na festividade de San Cirilo, María Victoria deixaba que, sen dúbida, xa comentaba antes, foi a súa dedicación máis intensa a educación, a que levou o seu maior compromiso. E na festa da súa xubilacións, algúns dos asistentes lembran como María Victoria falaba do seu desexo de doar a biblioteca que acumulara a través dos anos. E falaba da importancia da profesión que deixaba. E decía nese discurso, moi interesante, por certo, discurso, dice: coido que eu tiven e que vos tedes a mellor das profesións, a máis leda, a máis libre, a máis seria, a máis divertida, casi a única que regala inmortalidade mentres exista a memoria dos que veñen detrás. No 2004, estou falando todo de momentos anteriores á comunicación, non? O 13 de decembro de 2004, María Victoria presentaba en Pontevedra o Diario da Luz e a Sombra. Nese mesmo día, ademais, ela coñeceu que o que ela chamara a pupa cabrona estendérase no seu corpo e malia todo acodeu animosa a esta presentación. E ali, cando despois limos o libro, atopámonos unha sorpresa. Ela falando dun soño que tivera unha noite, soño onde unhas persoas de branco levaban os seus libros da súa biblioteca, di: que triste quedaba o estudio e que impotente me vía eu sin poder facer nada para deter aquel despoxo. Nin palabras tiña para explicarlles que os libros eran a miña única fortuna, que estaban legados en testamento ao meu instituto, que a maior parte deles carecían de interese para que non fose un filólogo. María Victoria era así, sorprendente, inesperada. Era capaz de contarnos un feito tan trascendental non a través dunha conversa, sino primeiro a través dun libro. E do libro que, ademais, moitos consideran o seu auténtico testamento vital. Algúns meses despois, prodúcese
a conversa da que falábamos, xuño de 2005. Xunto a tristeza que conlevaba ese nomeamento, surdiron todas esas dúbidas. E, finalmente, na mañá do martes 22 de novembro de 2005, producíase o seu pasamento. Conforme os seus desexos, na primavera do 2006, fixemos o traslado de libros. Aí tedes o testamento, ali tivemos que ir o director e máis eu, aparecemos, mirade, nomeados, non? Cando recollimos os libros, estivemos na súa casa, impresionaba. Realmente, eu da imaxe que teño agora, que lembro, era impresionante. Toda a casa estaba chea de libros. Pensábamos, onde ímos meter todos estes libros? Pero primeiro para poder trasladarlos ao instituto. Bueno, menos mal que debaixo da súa casa temos un Froiz e un Gadis. E surtíronnos de caixas, que penso que foron aproximadamente un 100 de caixas as que tivemos que trasladar. Bueno, 2 semanas estivemos a organizar, empaquetar libros que saían da avenida de Vigo, a rúa onde ela vivía, e que chegaban á rúa Herminia Fariña Cobián. Non teño unha imaxe mellor, que esta. Aínda non tiñamos nada claro que facer, foi todo moi rápido. Durante os meses finais do curso, en 2006, as caixas estiveron arremuñadas na biblioteca. Mirade, que pena. Así estaban, non se ve ben, pero mira, a visión non era nada atractiva. O alumnado preguntaba se a biblioteca convertérase nun colector de lixo. Ao final, puidemos acomodar temporalmente todo aquel maremar nun departamento, no de música, concretamente. E foi curioso, porque ali estaban todos os libros da María Vitoria nun lado dereito. E no lado esquerdo, quen estaban? Os libros da Diputación. Non sei se vos pasa que de repente as diputacións empezan a mandar libros e libros, e ali estaban todos, dispostos para ser catalogados nalgún momento. Evidentemente, nese ano nin pensábamos na posibilidade de catalogar, porque non sabíamos que facer con eles. O 23 de marzo do 2006 fixemos unha homenaxe en agradecemento á escritora e á súa familia, que axudou en todo momento nas cuestións do legado. E aí decidimos que o espazo da biblioteca ia levar o nome da escritora. E aínda que a inauguración oficial tardaría 5 anos, en todos os documentos que saían da biblioteca xa aparecía o seu nome. Foi no curso seguinte, no 2006, no 2007, cando iniciamos o proceso de transformación. Nestes anos primeiros, penso que algo funciona se funciona o equipo. Neste caso, a dirección do centro foi fundamental. No proxecto da dirección dese ano aparecía o que ia ser o mantra os anos seguintes cara a administración. Necesitábamos un espazo ampliado, era fundamental. Pero o que pensamos que debía ter outra finalidade, non solamente a de ser unha biblioteca do instituto, porque claro, cando empezábamos a ver os libros, mirábamos que estos son libros de un filólogo, son libros, o que ela decía no texto, son libros interesantísimos para os que estudamos filoloxía, pero para o alumnado do centro quedaba un pouco, non sei, extraño, non? Por eso, na dirección do centro, pensouse, non? A idea de abrir a biblioteca a cidadanía, especializarla en temática infanto-juvenil. Considerábamos que a zona sur de Pontevedra, por si coñecedes, estaba desabastecida en canto a espacios de estudo. Ademais, o IES só tiña clases pola mañá. Abrir a biblioteca polas tardes era unha necesidade para os nosos alumnos e para a xente do barrio e da cidade. Non debíamos desaproveitar o legado de que estábamos convencidos de que a escritora se sentiría orgullosa co proxecto. É certo que, por unha vez, as consellerías do Concello de Pontevedra mostráronse receptivos ante as nosas solicitudes. Eran os anos do bipartito, e personalmente
penso que houve sensibilidade para comprender a oportunidade cultural e pedagóxica que implicaba este legado. Non vou alongar o que foron reunións, o que sí é certo que no curso seguinte, no 2007-2008, prodúcese a reunión conxunta de todas as partes implicadas. En contra do que en algún medio apareceu, poño na Voz de Galicia, onde di o legado de María Victoria Moreno será unha biblioteca abierta a todos. Isto é un recorte ao periódico do 2008. Non se chegou a ningún tipo de acordo nesa reunión. Falouse de cooperación, de coordinación, pero non se presentou nin proxecto definitivo, faltaban os planos e, por suposto, que faltaba? Os cartos, o presuposto. Non quedaba claro que todas as partes, para todas as partes, que no espazo de que dispoñíamos non se podían incorporar os novos documentos. Consellería de Educación debíase encargar da ampliación física. Para o Concello de Pontevedra quedaba o condicionamento dunha saída cara á cidade. A idea era que o acceso para o público externo fose independente das portas principais do Instituto. Consellería de Cultura íase encargar da dotación de medios. Pero, problema. Cal é o problema? Quen debía exercer a función de bibliotecario ou bibliotecaria en horario no lectivo. Profesores de centro, imaginade. Xente de fora, nin o Concello podía asumir esta responsabilidade, decía que o centro pertencía á Consellería de Educación, eles non podían poñer persoal. Educación ben, pero non veía posibilidade de incrementar persoal. E cultura, sí, era que nese momento cultura e educación estaban separadas, e cultura sí que hablaba de posibles contratos de monitores de actividades. Bueno, problemas que con todo creíamos solucionables e que nos permitían mirar o futuro con optimismo. Ese ano comenzamos a catalogación. De verdade. Ese ano foi de locos. Pola mañá había dúas persoas, prácticamente toda a mañá, catalogando os fondos do centro. E pola tarde, unha persoa solamente, en horario no lectivo, catalogando o legado de María Victoria. Nese ano, fichamos do legado aproximadamente 1000 libros. Despois de iso, unha estadística, non? Nese ano tamén, esos libros os catalogábamos, lles poñamos un carimbo moi bonito, que o que tedes aí, unes libris, e tamén ese ano iniciamos o que era a páxina web do Instituto. Todo parecía que iba ben, moi ben, pero no 2009, eleccións, cambio de goberno, no mes de marzo, e novo parón, e volta a empezar. Sí que é certo que a nova consellería, parecía que, non sei, o tema lle gustaba, fixeron rapidamente o proxecto, tiraron para adiante, non? Nós, mentras no centro, continuábamos con actividades para que tamén a Xunta non olvidara que estábamos ali, non? E presentamos a súa obra póstuma da que falou antes Monse, Onde baile non era brisa. Pensamos que estes actos axudaban a manter vivo o proxecto. E finalmente, xa no curso 2009-2010, 4 anos despois do pasamento, a nova Consellería de Educación asumiu e presentou un proxecto con planos e orzamento. E o que era máis importante, aprobouno, non? E xa nese ano, soubemos que íbamos a ter unha ampliación da biblioteca. O problema que do que era o proxecto quedou en principio na mitade, porque quedaba só como ampliación do espacio físico. As pretensións de abrir a biblioteca ao barrio, especializala, quedaron momentáneamente aparcadas, e ali siguen.
Sigue sendo unha biblioteca de instituto. Vale, con todo, no proxecto definitivo, sí que é certo que contemplábase un acceso independiente desde o exterior. Por fin, as obras, o 13 de novembro de 2009, xa comenzaron as mesmas, 3 meses. En febrero xa tiñamos unha biblioteca grande e soleada. Mirade a diferencia. A biblioteca sen reforma, 140 metros cuadrados, a biblioteca ampliada, 265. Pasamos de 40 postos de traballo a máis de 100. Non? Vale, estas obras foron tamén o pretexto, xa temos unha biblioteca grande, bueno, imos a mellorala. Empezamos co que eu penso que é o proxecto máis curioso da biblioteca, non? Empezamos a facer unha biblioteca para os alumnos. E a partir dese ano, e durante 6 anos, os alumnos, dirixidos evidentemente por o profesorado, fixeron as pinturas. Isto parece Altamira. Si ides alguna vez por alá, veredes que, bueno, un golpe de cor todo o que temos ali. Veis? Aí tedes a nosa Alicia, que é do ano 2010, pintamos as portas, mirade as columnas, todas están cheas de escritores, non? Aí tedes o noso mural do mar. Bueno, a xente critica moito este mural, porque non sei se mira, aquí hai unha bolsa de Gadis e unha bolsa de laranxa, pero claro, o mar ten merda. Pero a xente non lle gusta nada, e tedes que quitar eso de aí. Queda moi bonito, pero nada. Aquí tedes outra columna que pintamos, non? Con xente da cultura, do cine, da música, da filosofía. E finalmente, o que ven sendo o mural deste último ano, María Vitoria xa ten o seu propio mural, non? Vale. Estas obras, os libros definitivamente atoparon acomodo na biblioteca, o que era o seu fogar natural. E coa chegada dos novos materiais, ordenadores, estanterías. É certo que aquí a Consellería deu-nos... Non sabíamos ao final que facer con tanto expositor. Ali están, todos quedaron ao final, non? E pudimos facer a presentación da mesma. Aí vedes o que é ampliación, vedes que é unha biblioteca moi longa. Para min, personalmente, isto non está no guión, ten un problema. Non hai moito espacio para poner estanterías. Porque as paredes, que son as laterais, se os fixades, aquí temos moita ventana, no outro lado está todo cheo de entradas para ordenadores, e para estantería quedaba solamente o fondo. Vale? Ben, pero bueno, xa fixemos aí o que poidemos, non? E o 13 de maio de 2011, na víspera do Día das Letras Galegas, curioso, non? Que pode ser, inaugurouse a biblioteca e presentamos á cidadanía o legado de María Vitoria. Para entón, xa tiñamos catalogados aproximadamente uns 3.000 libros. Aquí remataba nesta etapa, eu quero deixar aquí, evidentemente non vou entrar nas actividades, porque realmente foi un revulsivo para o centro esta nova biblioteca. Pero quero falar un pouco, así, porque penso que é curioso, que contén o legado de María Vitoria? Bueno, o primeiro, aquí, Lin parece que o legado se agranda co tempo. Lin hai uns días unha das biografías publicadas recientemente que o número de exemplares doados era de 5.009 libros. Quedei abraiado. Non sei, multiplícanse como os pans e os peces, non sei. Eu sinto contradecir a todos os que sei que fixeron un esforzo máis que loable para ofrecernos unas biografías completas, pero as matemáticas son ciencias exactas. E se imos o Omega, aí non temos... O número real de libros que neste momento levan o carimbo de o sello de María Vitoria de 3.159. Son menos. Bueno, cuidado.
calma, non nos poñamos nerviosos. A estes temos que engadir aqueles que xa entraron directamente nos registros xerais por seren materiais de uso válido para o alumnado do centro e que non se catalogaron como parte do legado. Refírome a libros de coleccións infantís e xuvenís de Galaxia e Xerais, fundamentalmente. Libros que os alumnos nosos podían utilizar. Nese momento, pois, pensamos, estes libros xa poden entrar no catálogo xeral, non? No momento de catalogación, considerouse interesante que estes libros pudieran ser empregados pola comunidade educativa e agora non aparecen no catálogo do legado. Grosso modo, eu calculo que o legado ten unos 4.000 libros, pero non 5.000 e moito menos 5.009. Aí tedes estadísticas, non, nesta imaxe, non, dos libros que catalogamos por anos. Aquí tedes, parece curioso, non? 2013-2014 non fixechedes nada? Non. 2014-2015, 177, sí. Porque tivemos unha segunda parte do legado. O viudo e a filla parece ser que lles gustou como quedara o tema e mandou unos máis libros, non? Dos que les tiña. E que ofrece o legado? Fundamentalmente a imaxe dunha gran lectora, unha gran filóloga e, sobre todo, unha enorme bibliófila. O legado dunha vida longa e frutífera en aconteceres diversos. Falamos dunha muller inquieta e interesada polo coñecemento. Cabería pensar nun primeiro momento no seu legado como un bloque monolítico sobre lingua e literatura, en parte. É así. Podese decir que un 80% está formado polo que tradicionalmente chamaríamos literatura de ficción, ensaios, tratados ou estudios sobre lingua, teoría literaria, historias da literatura, con unha proporción moi parecida de en castelán e en galego. Pero, como curiosidade, vou comenzar rapidamente por este 20% máis anecdótico que nos presenta outros intereses de María Victoria Persoa. Atopamos feitos tan singulares como a súa afección por las lecturas sobre psicoanálise. Freud, en cuarto lugar dos 6 autores máis representados. O amor máis que recoñecido polos animais e por enriba de todos, polos cans, demostrado en enciclopedias sobre a vida canina, en tratados médicos sobre saúde. Pasamos de libros que nos falan dunha María Victoria preocupada por cuestións metafísicas a unha Victoria religiosa e mesmo en algún momento beata. Libros de cociña e fontanería, libros de historia, de arte, de todo. A ver, penso que non se pode sacar ningún tipo de conclusión. É unha biblioteca dunha vida, cada un deses libros ten unha historia. Pero imos quedar coa escritora e coa docente bibliófila, unha muller amante da maestría de Cervantes. 13 edicións do Quixote temos alá. E 20, bueno, como curiosidade, hai unha en lingua galega e outra en lingua italiana. E 20 máis de outras obras do autor manchego. E infinidade de estudos. 3 andeis completos do legado están dedicados exclusivamente a este autor. Un dos libros máis antigos do legado é unha edición de principios do século XX do licenciado Vidriera, no ano 1916. Ali tamén están outros dos seus autores fundamentais, Juan Ramón Jiménez, Antonio Machado, García Lorca. Mira, destes dous atopamos peculiaridades como edicións das súas obras en italiano. Esto, fijares que folclóricos teñen as portadas. Temos de Celso Emilio, de Rosalía, de Otero Pedrallo, por suposto de Castelao. Hai unha edición que a mí gustame moitísimo, que é esta edición de Sempre en Galicia, que tamén está en castelán, publicada en Bos Aires. E centos de autores. Como detalle curioso, tamén, neste caso, é porque me gusta, quería mostrar, aquí tedes outras obras, e quería mostrar unha edición de Martín Fierro. A peculiaridade é que está feito en pel de becerro non nato.
é un agasallo dunha das persoas máis importantes na vida de María Victoria, do profesor Jesús Alonso Montero, como aparece, además, refletido nas primeras páxinas. Pero María Victoria era unha bibliófila que todo estudante de filoloxía, imagino, admiraría, tería unha envexa tremenda, non? Coleccións moi numerosas de estudos literarios e historias da literatura, Gredos, Taurus, etc. Coleccións de libros. Lembrades a colección de Radiotelevisión Española? A temos casi completa. Os crisolines, coñecedes, os libros pequeniños. Non nos daba pena por etiqueta iso? Sí. Non nos trago libros. Sí, claro que nos daba pena. Claro, pero... Mira, aí poño como exemplo o Campos de Castilla, aí está o meu dedo, non? Un libros preciosos, pois temos casi un cento, están casi un cento destes crisolines. Claro, temos medo de ter, porque como a bibliotecas obriga bueno, non bibliotecas, non sei se é a consellería que obriga a ter as estanterías abertas, temos medo de que estén ali e que algún dos nosos rapaces saiba, ou algún maior saiba o valor que poden ter estes libros. Vale. Ben, temos... A ver, vou rematando, perdón. Mirad, colecciones completas de revistas, A Nosa Terra, Nos... algo que eu penso que moi interesante para a xente de xeracións dunha certa idade, que son libros editados ou libros publicados pola editorial Losada. Libros que estiveron moitos deles prohibidos durante a ditadura e que eran difíciles de atopar, da colección Losada antiga e da colección Losada nova. Títulos, bueno, poderíamos estar aquí toda a tarde, temos un libro de Cotarelo Valedor do ano 21, libros da República, o Lope e su tiempo, de Carls Borsle, publicado pola revista de Occidente. En galego, o libro máis antigo que atopamos foi esta edición de A Fiestra Valdeira, de Rafael Dieste, publicado en Argentina, e do ano 58, non? E, bueno, Memorias dun neno labrego na primeira edición, un libro de Jesús Alonso Montero, curioso tamén, O que compre saber da lingua galega, publicado en Buenos Aires, pola editorial Albodada, etc. Non vou alongar máis. Xa neste apartado, a mí pareceme curioso, tamén os temos, non? Libros con dedicatorias, non? Máis de 30. Autógrafos de algúns dos persoeiros máis importantes da cultura galega dos últimos 40 anos. Aí tedes, bueno, neste caso, de Darío Xoán Cabana, de Ángel Fole, de Miguel Anxo Fernán-Bello, pero poderíamos falar prácticamente dos escritores máis importantes destes anos. É algo, isto xa é unha peculiaridade, incluso unha fricada, pero que a mí pareceme curioso. María Victoria empregaba tamén os libros como cadernos. Aí tedes unha edición de Don Hamlet, e 3 pezas máis, non sei se se distingue, todo escrito. Podemos pensar, vale, está escrito sobre temas relativos ao libro, sí, efectivamente, pero neste libro, Galego no ensino, Lingua e cultura galega, temos teléfonos, en algún caso, non teño ninguna imaxe, en algún caso temos tamén a lista da compra, nalgún libro. Curioso, non? Apareza a lista da compra nun libro. Bueno, a importancia dos libros. Vale, esta sería a imaxe donde está hoxe en día o legado. Insisto, esta é a parte do legado, un pouco de exposición polo de agora, e logo están eses 1000 libros de editoriais como Galaxia e Xerais, que están xa no catálogo xeral. Bueno, que achegou este legado ao Instituto? Para mí moitas luces e polo de agora alguna penumbra. Para a comunidade educativa do IES
Conseguiu unha realidade nova, un espazo ampliado nestes tempos de reducción orzamentaria. Unha transformación do que era un almacén simple de recursos a unha biblioteca moderna e ben equipada. Penso que é máis importante, é un aceno de identidade, de pertenza e, por suposto, de orgullo. Os nosos rapaces saben que teñen aí a biblioteca de María Victoria. Non saben, bueno, este ano sí, pero non sabían igual quen era, pero sempre miraban o que era o legado de María Victoria e preguntaban, non? Cantas bibliotecas escolares de Galicia poden presumir de ter un legado, o legado de unha persona a que se lle dedica o día máis importante das letras. Para a memoria de María Victoria, penso que este legado é a inmortalidade do seu recordo, memoria dos que diariamente a poden seguir vendo ali na súa biblioteca e que como alma protectora segue ofrecendo a súa sabedoría e coñecemento ás novas xeracións. Para os libros do legado, María Victoria cría no poder da palabra, no inmenso valor dos libros, aos que definían ese discurso, que xa mencionamos antes, de xubilación como alfallas porque son guías nos vieiros interiores das conciencias. E que os seus libros teñan unha nova vida, que cheguen e enchan a outras persoas como chegaron e encheron a ela no seu momento. A penumbra, que se pode terminar ese proxecto de abrir a Biblioteca á Cidadanía, para que moitos dos seus libros, que agora non atopan entre os estudiantes do instituto os seus lectores adecuados, consigan volver ser o que ela tanto ansiaba con seu legado, patrimonio de todos. Que non quede nunha quimera, un soño dun instituto e dunha xente que cree no valor das linguas e das palabras, e que nos permita, a nós tamén, creer nesa frase tan fermosa de Anagnórise, desta muller esnove, insurreita, pero eu tamén chamaría boa e por riba de todo, xenerosa, que foi María Victoria Moreno. As persoas están feitas para levar adiante os proxectos máis fermosos. Está en Anagnórise. Con isto, boa tarde. Perdón. Creo que entendimos que quedábamos convidados a ir visitar la biblioteca, non sei? Por suposto. Nada, gracias. Non sei se queredes facer algunha pregunta. Se non sabedes que temos ata menos cuarto, sí? Disculpade, é o tempo. E pediríamos que fosedes o máis silenciosos posibles porque os compañeros que están nos obradoiros non teñen este descanso, vale? Moitas grazas.